Que significa o número 100? Para moitos, este número simboliza a perfección, algo completo. Para min, é o que define a todos aqueles que fixeron parte deste club. E hoxe estamos aquí para contarvos a nosa historia. Os primeiros anos, 1925-1930. Remontámonos a marzo de 1925, cando comezou a falarse dun soño, a construcción dun club de fútbol na Estrada. Un soño que se fixo realidade grazas ao empuxe de Emilio Velasco García, comandante do batallón de reserva da vila, quen se convertiu no primeiro presidente, e Jesús Durán Taboada, empresario e exalcalde da localidade. Non sabíamos o nome que íamos poñer, pero tiñamos claro que queríamos un directivo que representase a Estrada. Colleu parte dos militares que tiña el, que xogaban ao fútbol, e parte de xente da Estrada que tamén xogaba ao fútbol, e foi cando se fixo o Club Deportivo Estradense. En principio fixose con intención de federarse. O primeiro partido amistoso que xogaron foi en Caldas de Reis. Tiñan pensado xogar contra os de Padrón ou os de Caldas e ao final acabaron xogando contra os de Cesures. Ganou o Estradense 2-3, me parece que foi así. Foi a primeira chispa do que se convertiría nun legado centenario. En 1926, o club deu un gran paso ao alugar uns terreos para construir o seu primeiro campo, coñecido como a de Coita. Alí, en abril dese ano, enfrontáronse o Trus Escolar de Santiago nun vibrante encontro que rematou 4-3 a favor do estradense. Constitúese unha xunta directiva con Emilio Velasco. Despois don Emilio Velasco dimiteu, entrou Castro Silva, que era me parece que era dentista ou algo por o estilo, pero bueno, médico era. Tuvo continuidade hasta había un xogador que era moi bo, que era Cándido Tafalla, que facía as labores de xogador e de entrenador. Cándido Tafalla foi un dos xogadores, vivía en Vigo, e foi un dos xogadores que fundaron o Celta de hoxe. El facía labores de entrenador e máis de xogador. Porén, os tempos convulsos traerían retos inesperados. No 37 fusilaron a Cándido Tafalla, era concelleiro do Concello, fusilaron o alcalde e máis 4 concelleiros máis, e un deles era Cándido Tafalla. Bueno, o Estradense aí deixou de ter actividade durante a Guerra Civil. Despois incorporouse, ou xa antes se había incorporado Gonzalo Varela, que despois acabou xogando no Celta, Pedro Sande, que acabou xogando no Pontevedra, era un cañonero impresionante, moi admirado en Pontevedra, moi querido en Pontevedra, porque era un goleador nato. 1940-1960. Coa posguerra chegaron tempos difíciles. A actividade do estradense reduciuse a encontros amigables. E, bueno, xa digo, nos 36 deixou de ter actividade hasta os anos 40. Nos anos 40, Pepucho Varela retomou de novo a actividade do Deportivo Estradense, xuntouse con Pedro Varela, que era un procurador dos tribunais, e entre os dous conseguiron gestionar o Deportivo Estradense durante todos os anos 40, fixo unha imaxe do club con a correspondencia con un membrete que parecía o escudo do Estradense, non o original, sino un escudo que el facía como membrete da correspondencia, con un sello, con 2 xogadores ou 3 xogadores, unhas as por un lado, e bueno, o sea, notábase que quería o Estradense tamén desde o punto de vista administrativo tamén o trataba con bastante cariño.
A finais dos anos 50, baixo a iniciativa de Herminio Baamonde e co apoio do alcalde Mario Blanco, lograron consolidar os terreos de Abayuca como campo oficial do club. E nos anos 50 pois houve un punto de inflexión ca entrada de Mario Blanco na alcaldía e bueno, facía falta un campo de fútbol. Entonces a condición de Mario Blanco era, decía, temos campo de fútbol, pero necesitamos un equipo federado. Por qué? Porque Mario Blanco xa tiña prácticamente conseguidos os terreos e quería unha subvención para facer o campo, unha subvención, digamos, institucional. Entonces recorreu á Federación de Fútbol. Na Federación de Fútbol dixeronlle non che podemos dar subvención porque non tendes un equipo federado, e entonces falou co equipo e dixo non podemos facer un equipo federado mentre non teñamos campo de fútbol. Entonces foi unha especie de pescadilla que morde a cola, non? E bueno, ao final unha cena que houbo reunindo a todos os maestros que habían pasado polo Colexio Inmaculada Concepción, aproveitando esa cena, Mario Blanco conseguiu que o propietario da maior parte dos terrenos que quedaban da Abayuca, que eran 5.000 metros cuadrados, conseguiu que ellos pudera vender ao Estradense, ca condición dixo o propietario, ca condición de que os terreos se destinasen para un campo de fútbol. Este esforzo conxunto marcou o renacemento do Deportivo Estradense, que volveu á competición federada en 1959, 34 anos despois da súa fundación. Eu animei a que o presidente, que era moi amigo do fillo do presidente, que chamaban Federico Ramírez, que foi o primer presidente que tuvo o Estradense, o que animamos a que fora o presidente, que era capitán da Guardia Civil. Bueno, alá se foi tal hasta que apareceu outro presidente novo, que salían, porque o capitán da Guardia Civil non era aficionado ao fútbol. Alá Pepucho, que para min foi o que máis fixo por o Estradense, que foi o que se animou a que se fundara, que se federara o Estradense no 59, Pepucho Varela. Era tan pequeno como fenómeno. Era pequeno. E nada, alá se empezou a fundar o Estradense. ¿Recuerda usted al rival más difícil que tenía en el tiempo? Sí, tenemos unos recuerdos, creo que tanto yo como mis compañeros, aquellos partidos del Chacaritas, que era una selección de jugadores tanto de equipos de primera, de segunda y tercera división, tanto nacionales como portugueses. En las primeras épocas era cuando creo que teníamos un buen equipo, con Muñiz, Mella, Benparé, Choloreira, Mantiñán, Rico, Rocío, un gran portero. En fin, fue aquella una de las épocas que para mí, aunque el fútbol hoy es totalmente distinto, es decir, que hoy se juega con más técnica y tal. ...1960-1980. A década dos 60 trouxo estabilidade ao club, que competiu na Serie A regional durante 17 tempadas consecutivas. Aínda que os resultados deportivos foron modestos, o Estradense sentou as bases da súa estructura actual, impulsando a formación de canteiras e reforzando o seu vínculo coa comunidade. Aquela época era bastante regular, pero bueno, comigo sempre cumpliron moi ben, eso sí. Pero de xogador pasei a directivo. Unha vez fixemos unha asamblea general que iba a ser en Sala Gradín e fixémola 3 dentro dun coche, non había máis nada. Fíjate, daquela época o Estradense estaba, en fin, pero bueno,
resurgeu. O club era moi humilde, pero entre esa unidade había un gran compañerismo entre os xogadores. Tuvemos épocas que tuvemos un equipo espectacular, e tuvemos outras épocas que tuvemos un equipo bastante regular, pero sempre nos mantuvemos daquela era a Serie A. A directiva conformamos, eu fui presidente da FADESE, unha época que iban a entregar ao equipo á federación, entón fixémonos cargo os xogadores, algúns xogadores fixémonos cargo, salimos por aí polas portas a pedir como bellacos, non eran que se respondera moita xente, son algúns moi puntuales, entón decidimos que non era cuestión de andar pedindo polas portas. Entón remitímonos ao alcalde, que naquela época era Susurán, e atendeunos, fixonos todo o que se podía facer. Hasta nos puxo un coche para traer os xogadores que viñan de Santiago a entrenar, xogaban aquí, que había un montón, bueno, non eran moitos, pero 5 ou 6 seguros. De feito, despois, unha vez que a min expulsáronme xogando en Puentes de García Rodríguez, no partido, entonces veo unha nota da Federación Gallega de Fútbol que era incompatible ser presidente e xogador. E tuve que deixar da presidencia. Marchei outra vez a falar co alcalde e volveu a portar estupendamente, e seguide buscou un presidente. E acabamos a temporada en aquel ano así desa maneira, pero bien, sin problemas, e con as axudas todas que nos dou. A pesar das dificultades económicas e deportivas dos 70, o club resistiu. A chegada de Alfonso Varela á presidencia en 1972 supuxo unha modernización importante, con melloras na imaxe do club e na xestión administrativa. Despois sí que no terceiro ano entrou, ao segundo ano de estar eu aquí, entrou o presidente un gran amigo meu que se chamaba Alfonso, que era das gasolineras, que é moi bo, bueno, un gran compañeiro, non presidente nin moito menos. E claro, se subvencionaba polo ayuntamiento, e aos socios que tiña. Entrenador, no primer ano, pois, tuéramos a Chancho, no segundo ano nos había cedido o Pontevedra un tal Carolo, que era entrenador do Pontevedra, un señor xa non exercía de entrenador co Pontevedra. E despois estuveran, bueno, unha serie de entrenadores. A estrutura do equipo, pois, era a directiva, socios e xogadores. Entrenador, claro. Eu empecé no primeiro equipo no 76, tinha 17 anos. Como exemplo de como iban as cousas, acórdome de que unha vez que íbamos a entrenar uns cuantos juveniles que xa eu xogaba cos maiores, pero había outro par de juveniles que tamén xogaban, que entrenaban co primeiro equipo, despois acabaron xogando tamén xa ese mesmo ano no primeiro equipo. E un día de entrenamento os xogadores tenenses, bueno, os compañeros nosos, pero os tenenses, os profesionales, estaban en folga, porque non cobraban. O sea, que os problemas económicos xa empezaban, xa se viñan vir, non? Bueno, nos como éramos juveniles, tiñamos que entrenar igual, porque estaba entrenando á vez o equipo juvenil, por lo tanto, entonces nos dixo o entrenador, Toñito, que, vosotros non estáis en huelga? E dixo, non, nós somos moi... somos juveniles, non podemos facer esa folga. Somos moi disciplinados, dixinlles. E así dá a imaxe de como vai indo o equipo, non? Este ano salvouse, estábamos en Serie A, o equipo nunca baixara de Serie A, pero o ano seguinte as cousas foron a peor. De feito, para poñer outro exemplo do ano seguinte, de como iban as cousas, chegamos a un partido, que xa o explicamos antes, en Barallove concretamente, que era o partido pola mañán, e a hora de marchar, había que marchar moi cedo, porque as carteras de cada van moito, pois non se presentou ningún directivo.
terceira división e a gloria dos 90. En 1991, baixo a dirección de Víctor Lomba, logrou ascender por primeira vez á terceira división. Esa etapa, empezou porque todos a directiva, eu acababa de xogar ao fútbol, a directiva todos eran amigos, entonces, falamos para ver que se facía, eu dixenlle que podía entrenar o equipo, eles querían que entrenara, e así foi como empezábamos. Claro, Alfonso Varela, que era o presidente, pois era moi amigo meu. Entón dice, en términos deportivos, pois o que eu dicía, pois estaba bendito, non? E a directiva escolleu a mí. Ese ano, no 87-88, ascendemos de primeira regional a preferente. Logo, o ano seguinte, foi cando lle botaron erva ao campo, no 88-89 botaron hierba ao campo e tuvemos que desplazarnos a xogar casi toda a temporada en Cuntis con un equipo inferior ao que ascendeu, o sea, non fichamos prácticamente a nadie e ainda por encima tiñamos baixas e sufrimos ese ano moitísimo, estuvemos aí non no descenso, pero estuvemos aí abaixo, non? Logo ano seguinte xa melloramos moito, veu comigo un par de xogadores que en Goián xogaron comigo e melloramos o equipo moitísimo. E no ano 91-92 foi a culminación, o ascenso á terceira división. Xa estivemos a punto o ano anterior, pero tuvemos a desgracia de fallar un penalti na penúltimo partido en Pontevedra contra o Catoira e aí, ocorreu o que ocorreu, non ascendemos, pero o ano seguinte sí. Bueno, pues es un logro muy importante y que se ve colmado un trabajo que llevamos haciendo desde hace 6 años aproximadamente, una vez cogido el equipo un poco perdido en primera regional, haberlo ascendido a la preferente y en este momento a tercera división. Yo creo que es un tema francamente importante en donde debemos estar orgullosos pues prácticamente todos de la estrada, porque realmente tanto la plantilla como la directiva como la afición, que fue un factor muy importante, trabajó mucho para conseguir esto. En 88 foi cando subimos a preferente, sí. Aí xa, o ascenso a preferente foi precioso, eu creo que foi o máis bonito dos dous, que subimos despois a terceira, foi que, a xente estaba deseosa de, claro, o que falaba antes, de andar por as aldeas e tal, dixete, vas a ascender, xa vas a campos máis, foi moi bonito, o sea, sobre todo a despedida que nos fixeron aquí para xogar nos autobuses, que marchamos no autobús e chegamos a autobuses vacíos e cheos de xente, foi unha experiencia moi bonita. Eu como capitán, pois, moi orgulloso desa época.
Non foi complicado, porque un ascenso sempre é complicado, pero bueno, había un equipo no que éramos todos moi compañeiros, e iso axudou moito, éramos casi todos da estrada, menos 3 ou 4 fichaxes de fora que digamos que estaban moi integrados no equipo. E o último partido no ascenso en Porriño foi ascendemos festa e nada máis. Non che podo dicir resumir máis a temporada porque non me acordo. Un disfrute tremendo, porque despois de que nos asentamos un pouco na categoría, costou un pouco ao principio, foron esos meses, porque a primeira volta dese ano estábamos no descenso, pero despois deso foi un clube que me dou, como decía, moito disfrute, e o pobo diría que acolledor. Eu sentime aquí moi acollido. En 22 ou 23 anos que xoguei así xa despois de senior, realmente a primeira etapa do Estradense, que foi co primeiro ascenso a terceira división, que eu ainda era juvenil, pois non sei se é a máis grata da miña carreira, pero sí unha das máis gratas. Estaría por asegurar que é a máis grata, onde aprendí moito gracias a dos entrenadores, tanto de juvenil, de Urbano, como despois Vítor, que me enseñou sobre todo a competir, porque eu xogaba o fútbol dunha maneira, pero sí me enseñou que o fútbol era de outra maneira competindo, e eu creo que foron as etapas, unha das etapas máis gustosas que tuven, e os compañeros que tuven. A verdad que eu era un rapaz, e casi todos ou todos os xente maior que había, pois me axudou, me enseñou moito. Teño recordo de todos eles moi bons. Se nos Alfonso Varela se lle ocorreu, eu creo que era unha gran idea, pero que era moi costosa, que foi cando a gran maioría do deporte estradense, chámese balonmano, chámese baloncesto, ciclismo, bueno, fútbol sala, todo se chamaba Club Deportivo Estradense. Todo o mundo uniformado da mesma maneira, desde o primer equipo aos infantiles. Recordo que gastábamos un mogollón de pasta en equipajes, porque vestir a todo ese personal costaba a leche. A todos os desplazamentos onde íbamos con rapaces pequenos iban en autobús, non tiñan que ir os pais con eles, íbamos con eles nos autobuses, e iso costou un montón de pasta, e foisenos a cousa de madre. O inicio do novo milenio trouxo consigo tempos complicados para o Club Deportivo Estradense. A situación económica provocou unha reestructuración do equipo. E ao final pois acabamos un pouco mal económicamente, e para salir da directiva tuvemos que, entre 6 directivos, pois pedir un préstamo que fomos pagando durante 5 anos, e bueno, así foi como terminou. Pero teño que decirlo porque a veces escoitas por aí que non deixaste pufos, nos pedimos un préstamo para pagar, que se pode demostrar. E que acórdome que daquela se había IVA, chamábamos Santiago Chao, nos pagábamos eso cada 3 meses, e decía, mañán toco a IVA, venga, a ingresar todo o mundo a cuota que nos tocaba cada un. E bueno, son momentos jodidos, pero bueno, na balanza poño moitos máis positivos que negativos, non?
o novo milenio, 2000-2010. Bueno, acababa de haber un cambio de directiva de un presidente histórico como foi Alfonso Varela e entrar a directiva de Cota, vale? E foron momentos diferentes, por circunstancias que non veñan ao caso, pois conseguiuse aglutinar bastantes xogadores da casa e da comarca, fíxose un bo ambiente no vestuario e tratouse de manter o club na preferente, con dignidade, con esforzo, con compañerismo, con moitos bons valores que había nese vestuario, nesa directiva, e son momentos moi bonitos de todo o que pasou aí. Pois unha directiva, como vos decía, que éramos un grupo de amigos moi traballadores. Eu naquel momento estaba na Federación Española, estaba no meu hospital, non tiña moito tempo, é verdade que o traballo fixeron sobre todo o resto da directiva, xente que traballou de arreo durante eses anos para conseguir cartos e conseguir financiación para levar o equipo adiante. Intentamos traballar pola canteira, que era unha das directrices que tiñamos fixadas desde o inicio, de intentar aunar todo o que é o fútbol estradense en torno ao noso clube, con propostas de fusión dos equipos do entorno que máis traballaban ca base naquel momento, e que foi unha pena naquel momento non conseguilo de verdad, pero penso que foi unha primeira semente para que despois se deran pasos neste sentido. E aínda que os primeiros anos deste regreso á preferente se libraron sen grandes éxitos nin fracasos, no 2004 o club volveu a caer no pozo da primeira autonómica. Só permaneceu ali un ano, na tempada 2004-2005. A nivel deportivo, a pesar de que o pasamos mal a primeira temporada, porque foi unha temporada difícil, con unha temporada para intentar conseguir o obxectivo de non descender, a pesar deso, teño outro recordo inmellorable que, debido á miña profesión, creo que foi en febreiro, tuve unha rotura de clavícula, e, bueno, eso eu creo que é digno de mencionar, porque eu non podía traer o coche, e o xogador de Vila García, que era Borja, que tamén estaba lesionado, non podía vir a entrenar, e eu en ese momento lle comentei a directiva que o deixaba, porque era imposible. E durante un mes foron a buscarme e a levarme todos os días de adestramento. Eu creo que eso, bueno, eso di un pouco do sentimento que tiñan cara a min e do agradecemento que teño que ter hacia esta xente, non? Sí, foi unha época, bueno, que baixouse a primeira regional e, bueno, aí xa, pois, foi unha época na que volveu moita xente da estrada e, bueno, aí recuperouse un pouco que tamén a afición, non, que volver ao campo, non? Bueno, eu non estaba nesa época, eu vin xusto despois, había, como xa che digo, como a min, había máis rapaces pois fora da estrada xogando outros equipos e, bueno, ao final, pois, a decisión do club foi, pois, recuperar a xente que xa estuvera para loitar polo ascenso e, bueno, pois a verdade que xa saíu ben e ese ano pois xa recuperamos a categoría, non, xa volvemos a preferente. Durante 5 anos, o estradense mantívose en preferente, acadando os primeiros postos, pero sen lograr o ansiado regreso á terceira división ata o final da década. Bueno, pois moi bonito. A verdade é que o club levaba moitos anos estando en preferente, o estaba buscando con ahínco ese ascenso, e, bueno, un cúmulo de emocións, porque ademais estábamos xogando no noso campo, e no campo do Arousa, que estaba vendo un Arousa Choco, que o Choco estaba xogándose con nosos ascenso, e desto que non sabes que está pasando noutro campo, nos empezamos perdendo, empatamos, nos poñemos por diante, nos empatan, mirando o resultado do outro campo, bueno, estaba no campo e moitas veces estaba mirando máis para fora a ver que pasaba, e ao final douse. Seguramente casi máis que os ascensos,
son esos 3 momentos. Ganamos 2 veces ao Racing de Ferrol na Malata, e o ano seguinte, que foi o ano que descendeu o Pontevedra, xogamos en Pasarón, e moitísima xente da Estrada, moitísima xente. A nós non é como na época de agora, que vai moita xente ao campo, aquela non viña, pero claro, era Pasarón, era Malata, e mobilizouse medio Estrada. E gañar ali, acabar o partido, ver a medio campo de pé, aplaudíndote, é unha sensación única, a verdade. Parte esa terceira, era unha terceira moi boa. Date conta que por riba nosa só estaba o Celta, o Depor, o Lugo e o Coruxo. O sea, Celta B, Depor B, Compostela, Pontevedra, Racing de Ferrol, e logo os equipos clásicos, Alondras, Cerceda, que daquela había, bueno, Somozas, que empezaba a ter bons equipos, despois ascendeu a segunda B, bueno, era unha liga moi forte. Entonces era moi bonito, porque Ourense estaba xogando contra equipos tops de Galicia seguido, en campos míticos. Houve moitos problemas económicos, o equipo descendeu, quedamos un grupo da Estrada. E ao final tivemos que tirar de xogadores que viñan o de juvenil, o de segunda regional, bueno, echarlles unha man, echar unha man ao clube, non darlle a espalda, manternos aquí, ao final Unai, Vicente, eu, Fafú, bueno, fixemos unha labor, eu creo, moi importante, porque nese momento había que arrimar o ombro. Pois veo, para min tamén un dos presidentes que axudou moito aquí que Secho, penso que a xente se tiraron bastante, a verdad, eu penso que daquela casi un problema, que era intentar manter, porque claro, aquí a xente igual a veces non se dá conta que ter un equipo onde está custa, sobre todo o traballo dunha directiva e, bueno, a xente que aporta, evidentemente, que ten que axudar, porque queres ou non, algo hai que pagar aquí a xente, todo isto que temos agora que é unha virguería, pois aquela xa comezaba así. E aí esa directiva para min, bueno, tivo e trouxo, gracias a Dios para min, a un amigo meu, a Tinto de entrenador, que xa estaba entrenando aquí en categorías inferiores e coñecía xente que gracias a iso, porque podo dicilo, gracias a que veo el, eu continuei xogando e comigo creo que algún máis quedou contento, digamos, porque pasáramos uns malos momentos e trouxe eses rapaces que el sabía que eran válidos e resultou ser moi válidos. A pesar das dificultades, o estradense mantívose na metade alta da táboa durante este período, acadando postos destacados como 2 cuartos lugares, un quinto e un sexto. Vamos a ver, esos 4 anos foron 4 anos de millora, entón foron 4 anos ilusionante no sentido de que vas vendo como a cosa vai mellorando e tal. Empezamos con un déficit importante, porque había unha deuda importante, e acabamos entregando o club a Toño pois en unhas condicións moi boas, non? Ou creo que boas, sin tampouco lle deixamos aquí 1 millón de euros, pero sí que, bueno, algo había. E nada máis, eso era un pouco o que foron os 4 anos a nivel económico. A nivel deportivo estivemos sempre rozando aí, estivemos sempre arriba, pero nunca chegamos a ascender a terceira división. Entonces, pero deportivamente tiñamos unha cousa que nos queríamos, que era traballar con moita xente daqui da Estrada, que tamén, como dixen, era unha necesidade por nosa parte, porque non había cartos, e por outra parte, era un pouco un sentimento e un objetivo que tiñamos de traballar con xente daqui. Un partido duro, porque a verdade, bueno, isto xa vai un pouco ca anécdota, non podíamos subir xa, porque as circunstancias, cos arrastres que houbera e demais, xa non tiñas opcións de subir, entonces aproveitamos para facer a cea de despedida xusto o día anterior, que non sei se coincidía ca festa da sidra aquí na Estrada,
Entonces, bueno, liámonos un pouco de máis e ao día seguinte había que ir a Dubra 40 grados. Entonces, penso que fixéramos un bo partido, incluso gañáramos, se non recordo mal, ou empatáramos ou gañáramos. Pero, bueno, 40 grados en Dubra foi un partido duro. En 2019, baixo a dirección técnica de Alberto Mariano, o equipo conseguiu de novo o ascenso á terceira división. Na presidencia atopábase Toño Camba, que asumira o cargo no 2017. Bueno, a ver, o ascenso final pois é a culminación a traballo de 2 anos con unha cantidad grande de futbolistas, a consecución dun gran éxito por un proxecto novo, nova directiva, novo corpo técnico, moita xente da estrada e bueno, a verdade é que foi moi especial. E despois o playoff é a consecución do traballo de 4 anos con a evolución lóxica en terceira división, tamén pois implementando xente moi nova, daba gusto ver o pueblo pois como estuvo co equipo. Para a tempada 2020-2021, a categoría foi reestructurada co obxectivo de reducir o número de equipos. O estradense terminou a primeira fase na cuarta posición, o que lle deu acceso ao play-off de ascenso contra o Arosa. O ano seguinte xa é unha liga diferente, unha liga pois polo COVID donde se fan 2 grupos en terceira división, donde eu creo que facía moitísimos anos que non pasaba, donde hai unha fase de ascenso, como un grupo de ascenso e un grupo de descenso. Conseguimos meternos no último partido contra o de Ourense de novo, con un gol de Brais Calvo nos últimos minutos, que nos leva a xogar pois a liguilla de ascenso. Metémonos nun grupo onde estamos 6 equipos, un Villalbés que a priori pois nos sacaba xa, creo que eran 9 puntos aos equipos que íbamos por detrás. Fixemos unha fase de ascenso prácticamente inmaculada, onde ganamos 5 partidos e solamente perdemos un co Fabril. Eso dounos o acceso. Ademais, conseguímolo contra o Villalbés aquí, metendo Juanín un gol de cabeza no minuto 85, creo que é. Bueno, un campo cheo, todo a pedir de boca. Conseguimos meternos nunha fase de ascenso donde tiñamos todo en contra, porque ao vir da fase de abaixo, pois os equipos que xogaban na casa tiñan ademais do factor campo, tiñan o factor empate, calquer empate clasificaba sempre o equipo que xogaba na casa. Fomos a Londras con baixas, xogamos alá, conseguimos facer un moi bo partido, nos quedamos con un home menos por expulsión de Piñeiro, xogamos con 10 durante moitísimos minutos, Mulero consigue agarrar un balón no borde da área no minuto 90 e espetalo na escuadra, e bueno, o éxtasis ali, había máis xente da estrada que de Cangas, creo que foi dos momentos máis bonitos que vivín como ese día, non como xogador, porque me tocou estar sancionado e vivilo desde a grada, pero foi moi emocionante. Despois, por contra, pois temos a segunda eliminatoria, por decirlo onde nos quedábamos solamente a un paso de xogar a final, que contra o Arosa, na Lomba. Tamén como falei contra o Alondras, o empate servía ao Arosa. Tamén fixemos un moi bo partido, temos de cara un penalti que lanza Brais Calvo, que nos pode poñer por diante, pois por desgracia Cobo, que naquel momento era o porteiro do Arosa, consigue atallar. E finalmente o partido rematou 0-0, co que supuxo a nosa eliminación e non poder xogar a final polo ascenso a segunda ref. Foi o fin de unha temporada para non olvidar, obviamente.
soupemos quenes iban ser os entrenadores, saber quenes iban a ser os xogadores xa da plantilla. Bueno, estaba contento porque, bueno, en parte eu xa conocía, así como os anteriores entrenadores dos primeiros e segundo anos conocía xa xoguei con eles, por suerte, cos dous, grandes xogadores. Bueno, pois creo que foi xa primeiro unha boa elección, vale? Xente da casa que sabe como tratarnos, sabe como xoga o estradense, porque leva vendo xogando moitos anos. Bueno, partindo desa base xa parecía que xa pintaba todo ben. E así foi, arrancamos ben, foi un ano no que, bueno, a mellor non me, falando a nivel individual, xa estou nuns anos nos que, bueno, xa hai que traballar un pouquiño máis. Cando tiñas 22, 23 anos xa ibas un pouco, decirlo así, como unha moto. Pero, bueno, a cousa é cuidarse e seguir axudando o equipo no que poidas e, bueno, por suerte, por confianza do corpo técnico, puiden facelo. Mantúvose moito grupo, un grupo importante da temporada pasada, incluso de fai 2 temporadas. Bueno, puidemos... Bueno, Manuti, Javicho, Manolo, Roberto superan sacarnos a todos os xogadores, eu creo que o mellor nivel que temos en moitas situacións de partido, que foi o que nos axudou ao final a estar onde estamos agora, no segundo posto. Teño que dicir que, bueno, a verdade é que se miramos a historia para atrás, non? Conservar a categoría en terceira división é moi complicado, non? Eu creo que estando con nós na directiva, pois tuvemos a suerte de, creo que un ano, creo que nos última xornada, pero que era prácticamente imposible non descender, tiñse que dar moito resultado, non? Chegar a últimas xornadas prácticamente sin opcións de descender, pois eso xa casi chegamos a non valoralo, non? Hai que darse conta que aguantar unha categoría é moi difícil, non? Moi difícil, pero, bueno, estes 2 últimos anos, bueno, a mellor ano pasado, o comenzo foi moi triste, non salía nada, creo que non se ganou o primer partido hasta a jornada 10, 8 partidos sin marcar un gol, a xente estaba desencantada, bueno, pois eu sinceramente o que pedía para este ano, para o centenario, é ter un ano tranquilo, de poder estar a mitad da tabla, de disfrutar, de xogar ao fútbol. En eso creo que tuvemos unha gran suerte, non? Con este corpo técnico que tuvemos, que independentemente dos resultados que están salindo, que están sendo moi por encima do que pensamos, do que nadie sinceramente contaba, non? Porque hai que recordar as jornadas que estuvemos de líderes, en toda a liga nunca salimos de playoff, non? Pero non só eso, hai que ver o fútbol que fai o estradense, non? Eu creo que a donde vas sempre queres ir a ganar, e deixas poucos partidos tuvemos que salir descontento do fútbol que fa, non? Para min está sendo unha gran temporada, como digo eu, a temporada soñada. Moitas gracias. Terra labrada, do monte as bestas, o salmón das augas. Saímos ao campo, dar a batalla, xogamos, gañamos sempre pola estrada. Bandeiras vermellas, ten gorxas berrando, afección e enerxía que nos move no campo. Somos rojillos por unha razón, vermello é o lume que prende a paixón. Somos veganos de longa tradición, creamos no tempo unha grande afección. Somos no campo forza e corazón. Forxamos os soños de ser campeóns. Somos alento, fé da nosa
seguía. Mais que un clube, somos familia, a nosa bancada é quen nos guía. A cosa mellorou económicamente, tamén despois o que dixen antes tamén de que, joder, de que cando íbamos fora, que a xente tiña como se di, joder, cando pensas algo. Estás grabando? Sí, eu estou grabando igual. Ah, estás grabando. Non te preocupes, é que despois recorto, pollo. Ah, no, pero cando queres ti fai unha pregunta. Vale. Pero, bueno. Poidan axudar aquí a manter, porque aquí necesitamos a xente daqui para que isto siga como está agora, que penso que é envidiable. Listo. Toma.